a realidade neste comezo de curso. Primeiro, ata onde non sabemos, o único que se está cumprindo, ata onde non sabemos, é a reducción a 20 alumnos en educación infantil. Eso é o único que se está cumprindo. Hai centros de educación primaria en donde, teóricamente, si había unha cifra entre 20 e 25, non se iría a incrementar. Maioritariamente, ata onde non sabemos, eso está se cumprindo, pero temos a noticia de centros en donde se escolariza alumnado por riba da cifra actual, que está entre 20 e 25, cal sería un novo incumprimento dese compromiso. Non se toma ninguna medida para reducir a ratio en educación primaria máis alá disto. Ninguna. Unha nena ou un neno que este agora mesmo escolarizada nunha aula de quinto de infantil, é dicir, de infantil de 4 anos, e que nesa aula haxa 25 nenos e nenas, rematará a súa escolarización dentro de 8 anos coa mesma ratio de 25. O que vemos e o que denunciamos xa no seu día é que as reduccións das ratios é unha simple acomodación natural ao debalo demográfico e a caída da matrícula. Esa é a realidade. Non hai outra realidade máis que esa. O cal nos entendemos evidentemente que é unha vergoña. Nós, como sabedes, o que propoñíamos era que a reducción en primaria se efectuase tamén nun máximo de 3 cursos, igual que a ESO e o bacharelato. A ESO é a día de hoxe, con casi total seguridade, unha das etapas educativas máis conflictivas desde o punto de vista da convivencia e da relación entre profesorado e alumnado. Pois ben, na ESO non se introduce ningún tipo de mellora, non se está reducindo cando hai alumnado repetidor, non se vai negociar ningún tipo de reducción sobre os 30 alumnos e alumnas como máximo que hai nos centros ate dentro de 3 cursos. É dicir, en ningún caso a Consellería, e iso pono negro sobre branco no acordo coa minoría sindical, se sentará a negociar unha reducción a 25 na ESO antes do ano 2027. Polo tanto, calquera alumno ou alumna que no exemplo anterior falábamos do caso primaria, que vaya progresivamente en aqueles centros en onde teñan unha ratio abultada, non é que remate primaria cas ratios actuais, é que rematará primaria, a ESO e o bacharelato. Estamos falando dunha progresión que vai alá a rematar o bacharelato en 13 anos sin reduccións xeralizadas de ratios. É dicir, unha acomodación en toda regra ao que é a caída da matrícula. E despois hai outras etapas educativas, como é o caso da FP, e nós facemos especial fincapé na FP básica, tamén pola complexidade que existe, en donde non é que non vai haber ou non haxa nin siquiera un compromiso a medio prazo de reducir ratios, non, é que expresamente non vai haber nunca unha reducción, porque iso que aparece no acordo. Négase o dereito a recuperar o horario lectivo do profesorado de ESO, bacharelato, formación profesional, escola de idiomas e ensinanzas artísticas. Todo este profesorado manterase co horario lectivo máximo do Estado, que son 20 horas lectivas, negándose a posibilidade de recuperar as 18 horas lectivas que tiñamos antes dos recortes executados polo primeiro goberno, na primeira legislatura do goberno Feijóo, e que o goberno Rueda mantén logo deste, como decía, fracasado acordo. Non se toma ningunha medida efectiva para reducir a carga burocrática do profesorado. Fálase exclusivamente da actualización dunhas ferramentas, dunhas aplicacións informáticas e, supostamente, dunha reducción de aplicativos e de xestións que ten que facer o profesorado. Baixo ningún concepto se autoriza a contratación de un maior número de persoal non docente, persoal administrativo nos centros, nin se incrementa o tempo que as direccións, as coordinacións e as titorías teñen para poder executar unha carga burocrática aquela que indispensablemente si ten que afrontar o profesorado. Non hai ningún cambio. A única novedade a nivel retributivo que se produciu con carácter xeral e lineal foi unha suba de 5 euros brutos nas nosas nóminas. O resto da suba salarial, como ben sabedes, tivo carácter segregador e diferenciado por colectivos, sendo a primeira vez
dende o ano 1990, no que unha suba salarial non se aplica con carácter universal e lineal a todo o profesorado. Non se recupera o pagamento o pagamento do verán para o profesorado interino que traballa máis de 5 meses en ano. Esta situación, que é unha situación que foi recortada no ano 2012 polo goberno Feijóo, ten unha incidencia especial neste curso, porque neste curso vais a incrementar aínda máis do que se incrementou nos cursos pasados o profesorado que traballa só ata 30 de xuño. Na política que despois detallaremos do goberno do Partido Popular, no que se incrementa exponencialmente o número de docentes que non teñen contrato como todo profesorado interino de todo o curso completo e onde se reduce o seu salario desde o punto de vista que non se estende o contrato aos meses do verán, vai ter unha maior incidencia porque aumenta a precariedade salarial deste profesorado. Non se toma ninguna medida tampouco para facilitar o acceso a unha xubilación anticipada ou mesmo parcial, como se acaba de tomar para o profesorado do ensino concertado. Non se dá ningún paso para a determinación e publicación con total transparencia, como exixiu este sindicato, das prazas que se consideran estructurais en todos os centros. Esta medida é absolutamente fundamental, xogar con transparencia para poder saber se o goberno galego oferta nas oposicións e nos concursos de traslados todas e cada unha das prazas que ten obriga por carácter legal de ofertar. As matemáticas, a física química, a tecnoloxía, as ciencias naturais siguen proscritas e prohibidas na súa importación galego por parte deste goberno. Sabemos que hai unha mentira absoluta ao respecto de como se xogan as cifras por parte da Consellería de Educación. Falouse primeiro de que se enviarían a 400 docentes para facer eses apoios e que beneficiarían a 400 centros que teñen este alumnado. Eses 400 ao final dividíronse en dous, porque 200 serían xa para o programa PROA, que o ano pasado tivo un maior número destes docentes, e os outros docentes serían para estes apoios, e que os enviaría directamente a Consellería a partir do 11 de setembro, como ben sabedes. Estamos á espera de ver que se fai con ese profesorado, porque o que sería unha estafa enorme sería que estes docentes que van comezar o día 11 dando apoio nos centros, se lles fixera exactamente o que se leva facendo con todos os programas que son ofertados pola Consellería. Primeiro, que se lles remata o contrato o día 30 de xullo, co cal é un aforro de 2 meses e medio de salario por cada docente contratado. Segundo, que reciban parte dos fondos europeos para sufragar esas nóminas. Para que vos fagades unha idea, nestes últimos anos, a Consellería de Educación está utilizando fondos da Unión Europea para pagar o 26% dos salarios de docentes de PTAL que forman parte dos cadros de persoal. E iso é un escándalo. E iso é un escándalo porque os fondos que veñen da Unión Europea directamente ou a través do Ministerio de Educación deben ser para aspectos puntuais de reforzos educativos que teñan un carácter evidentemente puntual para un centro, para uns alumnos e durante un curso. Esa función que realizan estas compañeras e compañeros que serán contratados non é unha función puntual, ou non debe ser unha función puntual. Ten que ser unha función estructural de apoio á diversidade. E o que se está facendo aquí é unha gran trampa. Mirade, nos destinos provisionais que se adjudicaron a comezos do mes de agosto, a Consellería de Educación dotou de 80 docentes menos de audición e linguaxe e pedagogía terapéutica aos centros de infantil e primaria. 80 menos ao respecto do curso anterior. Ao mesmo tempo, deixou sen atender máis dunha trintena de solicitudes de centros educativos para que se dotaran con profesionais para atención preferente a determinados alumnos. Estamos falando, polo tanto, dun recorte de máis dun cento de docentes que, como veredes, se corresponde con unha parte importante dos que agora van contratar con menos meses de contratación. É, polo tanto, unha inmensa farsa, un engano mayúsculo que, desde o noso punto de vista, é un dos aspectos fundamentais que desmonta ese novo camiño e, como vos decía antes, esa, e deixadme que o diga textualmente porque é asombroso a capacidade de mentira que pode ter este goberno, maior modernización do sistema educativo galego. Non hai ninguna modernización. Seguimos exactamente igual que estábamos, totalmente igual, dixémolo para o profesorado, decímolo para as racios.
e o profesorado de formación profesional no incremento, non este ano non tan grande como o ano pasado, moito máis reducido, pero é este incremento o que dá un salto como que dá. Se se ten en conta o profesorado da ESO, bacharelato infantil e primaria, estaríamos perdendo o profesorado respecto do curso anterior. Pois ben, cal é o problema principal que ten agora mesmo a formación profesional? E aquí tampouco hai ningún tipo de cambio. Síguese limitando a oferta pública, síguese reducindo e limitando a oferta de graus medios e graus superiores de carácter presencial nos centros educativos, ao mesmo tempo que se autoriza nunha riada auténtica aos centros que imparten formación profesional con carácter privado. Calquera empresa que cumpra unha serie de requisitos non ten máis que solicitarlle a Xunta que lle dé autorización para impartir un ciclo, se o fai sin concerto. Con que nos encontramos? Primeiro, que ao mesmo tempo que unha empresa pode montar calquera academia, centro de educación de formación especial cunhas condicións moitas veces moi inferiores, condicións técnicas, humanas, etc., as que hai no ensino público, e ao mesmo tempo se limita a oferta privada. É a xogada perfecta, é o novo nicho de mercado que se está producindo, e isto sí que non é exclusivo de Galiza, isto está extendido por todo o Estado, e hai cifras que son moi alarmantes e moi clamorosas, en donde cada vez é maior o número de plazas escolares nas empresas privadas. E ao mesmo tempo temos esa outra privatización que é o incremento de horario lectivo, de formación, que o alumnado cursará en empresas, co cal estamos tamén privatizando, por outra vía, a formación profesional. Outra gran trampa. Hai 1.256 docentes novos que aproban a oposición. Esa frase, tal como está, é certo. É certo. Falta a verdade? Non. Son novos. Son novos como funcionarios en prácticas. É o incremento de profesorado? Ningún. Cero. Por qué? Porque as oposicións docentes están limitadas pola tasa de reposición. Entón, só se oferta o mesmo número que xubilacións se producen. Entón, para o curso que ven, vai haber un incremento de 1.256 profesores e profesoras, que máis quixeramos nós. Ningún, non hai ningún. Dice que hai un incremento de unidades e que o acordo deu lugar a un incremento de unidades. Bueno, pois, analicemos tamén esas cifras. DOGA do mes de agosto, onde se modifica o catálogo de postos de traballos de profesorado infantil e primaria. Nese DOGA, analizado minuciosamente polo sindicato, aparecen 33 aulas novas, das cales 28 levan anos en funcionamento sin aparecer no DOGA. 28, 33. Esa diferenza é o incremento de aulas oficiais. Ao mesmo tempo, hai outras aulas que denominamos habilitadas, que viñan funcionando sen aparecer no DOGA e que tamén se suprimen. O resultado final, atención, son 2 aulas. Chama poderosamente a atención a carga propagandística que estamos vendo nestes días. Porque estamos acostumados a que se xogue cas cifras. Estamos acostumados a que se nos diga que todo unha maravilla. Eso non é novo. Pero o que é novo é que se estea utilizando unha concatenación de cualificativos grandilocuentes que a verdade é que deberían darlle un poquinho de rubor a que nos fai. Debería pensar un pouco antes de exagerar tanto. Cando negociamos o acordo, houve aspectos que nos dixemos, a nos isto podemos valer, pero isto non. Evidentemente, nós non imos negar cando se produce un pequeno cambio. Claro, resulta que aquí, como vos decía antes, os pequenos cambios que se dan, algúns deles relevantes, algúns deles non tan pequenos, non se aplican. Entón resulta que, cando eu negocio, aplico o que me dá gana, e o que me dá gana non aplico. E claro, despois resulta que tamén, desde o noso punto de vista, é bastante vergoñento que, e aí dísemos, críticamente, sin poñer en cuestión nada, os sindicatos que lle deron o seu visto praza a Consellería reproduzan miméticamente os datos que a Consellería dá como vos, porque supostamente eles son partícipes desas melloras. Non hai nada mellor que comprobar e ir aos datos. Si comprobando os datos se ve cal é o incremento de unidades, si comprobando os datos sabes que non se está cumplindo o que che dixeron que te iban a cumprir, pois o normal sería de punto e final do